que hubo que reubicar todas as actividades no exterior. En canto aos participantes, bueno, temos 200 participantes, que é o límite natural que xa vimos dende a primeira edición que se podía manexar sen traizoar o espírito que ten este tipo de actividades, que é moi, moi colectivo, moi grupal, e, por tanto, teñen que poder interaccionar entre eles. Esta edición adicada á natureza urbana, que precisamente por eso a cuestión climatolóxica pois un pouco torceu demais as cousas, porque o ideal sería poder pasear ben os parques e xardíns, pero bueno, buscamos estas opcións así de semi-interiores que nos permiten compartir cos visitantes tamén estes espazos. Cando escollimos a temática foi xa coa seguridade de que as opcións eran moitísimas, non? Santiago, efectivamente, unha das cidades que ten unha ratio de espazo verde por habitante máis altas, e iso xa é unha garantía.